E chegou o momento de ir a bailar, movendo agora perna, cabeza, a cadeira, movendo todo xunto, imos Escolle unha perruca, elixe unha pintura, algo de maquillaxe, o movemento vai poñendo de etiquetas, zapatos e chaquetas, cultura do remendo, o mellor disfraz. E se ti queres ir a enroidar, ven aquí, move o corpo sen parar.